Hoxe veño vos a presentar Non marches nunca, o meu último libro de narrativa infanto-xuvenil, neste caso, que edita Medulia e que contén fotografías de Alberto Castro Freire. Neste caso trátase dun libro cunha protagonista, unha nena, Uxía, de 9 anos, que vive nunha explotación agraria, polo tanto nun entorno rural, aínda que parte da súa vida está no entorno urbano, xa que a escola ten nese entorno urbano, por tanto, hai certa confrontación entre rural e urbano, no? que se desenvolve tamén de xeito transversal na narración, e a maiores ten unha componente fantástica, porque Uxía nun bosque, nunha carballeira próxima á súa casa, ten un encontro casual cun ser. Aí é onde se introduce a mitoloxía galego asturleonesa, tamén da parte oriental de Galiza, na que existen as xanas, non? As xanas, que é unha fada que vive no bosque, e, bueno, non vou desentramar demasiado porque quero que o vaiades descubrindo segundo transcorre a lectura do texto. E nada, eu penso que é unha oferta, neste caso narrativa, interesante, porque se tratan os temas da diversidade, do respecto e da defensa da diferenza, no? Tan necesarios nestes tempos, e que axuda a reflexionar un pouco sobre esas cuestións, no? Entón, bueno, penso que é unha boa achega para o público infanto-xuvenil e, por suposto, non tan novo, para calquera outra persoa que se queira achegar. E, sin máis, pois, deixovos con esta recomendación, agardando que gostades dela.